Levamos xa prácticamente 2 anos, bueno, ano e medio de máis, por certo, a piques de chegaros del 1000 en Facebook, 4500 en Instagram. Gracias por seguirnos nas redes sociales. Digo que en ano e medio coincidimos nalgúna que outra ocasión e demais, pero nunca estivera aquí neste estudio. Bueno, pois a nosa área extensa, área de influencia a que pretendemos dar cobertura para interesarnos polo que acontece, por cal é a realidade, en que se está a traballar, que queda por facer, porque, bueno, pois o Concello de Cerceda non está moi lonxe daqui. Voulle preguntar ao alcalde canto tardou en chegar á capital. Juan Manuel Rodríguez, alcalde de Cerceda, benvido. Hola, bo día. Canto se tarda de Cerceda a Compostela? 35 minutos aproximadamente. Cumprindo coas limitacións de velocidade, bueno, e vindo pola AP9. É verdade. Bueno, benvido hasta casa. Gracias. Encántame que me presentes con ese entusiasmo, porque antes falabas aí duns DJs. Sí, é verdade. E precisamente na última fin de semana, o venres, tivemos un festival que foi o Aqualán, a primeira edición na zona do Xardín Botánico en Cerceda, que foi un absoluto éxito. Ao que nós lle damos unha axuda moi importante é que desde logo agora, dun modo máis autónomo, terá que seguir dando pasos se é posible. Vale, o sea que vimos de festa en Cerceda, Aqualán. Efectivamente. Primeira edición. O Aqualán, primeira edición. Bueno, Juan Manuel Rodríguez, alcalde, como dicimos, do Concello de Cerceda, que ten a sorte, non tan habitual, dun tempo a esta parte, de gobernar en maioría. 9 edís de 13 que ten a representación dos veciños e veciñas no consistorio local. Isto é algo, non sei se inaudito non, pero nos tempos que corren, contar cunha maioría, hai respaldo da cidadanía, alcalde. Sí, é algo a agradecer. Hai que darse conta tamén que o PSDG en Cerceda leva gobernando 40 anos, xustamente. Eu sempre defendo que a política é o equilibrio entre defender os teus principios e poder chegar a acordos. Lóxicamente, se pode sacar adiante políticas simplemente chegando a acordos cos teus, pois iso é un factor positivo. O cal non quita que normalmente o maior consenso sempre é recomendable e nós creo que temos a clave do éxito en varias circunstancias e unha delas é a de estar preto da xente, non? Loitando en favor do Concello coas mans libres. Hai que darse conta que somos un Concello de corte industrial. Nese sentido sempre é importante ser soberanos á hora de buscar recursos públicos para desenvolver políticas, e esa é a nosa filosofía, deixar un marxe, como é lóxico, para o desenvolvemento económico e para o enriquecemento, pero que iso redunda tamén en emprego para os veciños da Cerceda, en sostenibilidade e en desenvolvemento de interés público. E o desenvolvemento de interés público acabase materializando en mellores investimentos, en máis educación, en máis axuda a todas aquelas cuestións sociais que son de interés para a nosa veciñanza. Esa é un pouco a nosa filosofía, non? A nivel básico, pola cal vertebramos o noso posicionamento e, de momento, pois temos ese respaldo que hai que defendelo sempre con humildade. Eu sempre digo que se a humildade nos achegou ata aquí, se cabe ainda temos que ser máis humildes. Por lo tanto, non podemos tampouco entender que as maiorías absolutas sean un recurso para avasallar a ninguén. As maiorías absolutas, ao final, o que son é unha, digamos, un depósito de confianza por parte da veciñanza para xestionar o público durante 4 anos. E nós así o entendemos. Vostede chegaba á alcaldía no ano 2020, pouco tempo despois das pasadas eleccións, non destas últimas, das anteriores, non? Como foi a súa chegada á alcaldía? O 12 de febreiro do 20 tiña unha cuestión xudicial de importancia o meu antecesor, José García Liñares, que foi alcalde de Cerceda case 25 anos, e eu era o número 2 da lista e fun o sucesor, non? E moitas veces din, oye, que ganaches as túas primeiras eleccións no ano 2023 con 9 concelleiros. Eu sempre digo, oye, a política é unha cuestión de equipo. Polo tanto, eu, cando iba no número 16 no ano 2015, xa me sentía plenamente partícipe daquela vitoria xunto cos meus compañeiros e compañeiras. Cando fun no número 2 no ano 2019, ademais, quizáis foron as eleccións máis tensionadas, máis igualadas, máis competitivas, tamén así o sentía. E durante o ano 2023 igualmente, non? Eu creo que é moi importante que un proxecto político teña un líder. De feito, sin líder é imposible ter éxito demoscópico, pero tamén ten que haber, como ben digo, un equipo. E ese equipo sempre hai que poñelo de relevancia, e, polo tanto, eu poño de relevancia aos meus compañeiros, e como poño de relevancia aos meus compañeiros e as miñas compañeiras, tamén lle dou trascendencia ao papel que eu desempeñei, tanto indo no número 16 de suplente no ano 2015, como tamén do número 2 no ano 2019, porque, ao final, arrimar o ombreiro
todos é algo moi importante para acadar o éxito. Agora volvemos á realidade de Cerceda, que é o que nos importa verdadeiramente coñecer a realidade, os proxectos, todo o que queda por facer, pero ben, é certo que nomeaba as siglas do PSOE, unhas siglas que neste tempo, nun contexto nacional, nun contexto de partido, pois non está pasando os seus mellores momentos, incluso algún homólogo seu, o de Ames, pedía abertamente, consideraba que unhas eleccións anticipadas pois serían interesantes para salvagardar pois alcaldes como vostede. Ten vostede unha opinión neste senso? Comparte, non comparte a opinión do seu homólogo de Ames e algún outro? A ver, eu son rotundo. Eu teño clarísimo que o noso éxito nas eleccións municipais do 2027 non vai depender do que pase en Madrid. Vai ser máis importante desbrozar ben, darlle servicio aos veciños, facer os investimentos comprometidos e, desde logo, se eu tivera que ligar á marca o meu resultado e o meu horizonte, pois sería algo preocupante para min, non? Entón, desde o meu punto de vista, eu creo que esa é unha cuestión allea, en certa medida, á xestión municipal, o cal non quita que, lóxicamente, pois foi unha decepción que viviu o partido. Así o transmitiu o presidente do goberno, pero é certo tamén que todo o que está sucedendo en Madrid hai que velo desde unha bipolaridade, porque pola parte do Partido Popular creo que mentres non se aclare quen era aquel M. Rajoy que aparecía nos papéis de Bárcenas, moi poucas leccións poden dar en materia de corrupción. Por lo tanto, nese sentido, confiar en que se faga unha limpeza importante, en que ao final quen mete a man o pague, iso é o que se debe facer, e despois confiar en que a axenda política que se está levando por parte do Goberno de España, todo aquilo que lle interesa á xente, pois que haxa máis afiliados que nunca a Seguridade Social, que España siga crecendo económicamente, que se siga tendo un peso determinante a nivel internacional e que siga habendo movimento. Eu non sei se o vivides, pero cando imos aos restaurantes, cando imos aos distintos lugares, están moi transitados, están moi concurridos. Esa é unha sensación de dinamismo que é moi importante porque, ao final, no futuro da xente a economía manda, e que a economía medre e, ademais, o faga redundando no interés de todos e de todas, eu creo que nese sentido é o máis importante. E despois, polo demais, eu, desde logo, a nivel local... Non melloraría un adianto electoral nada, pensa que non nos sería beneficioso para... A ver, en algún sentido, non sei. Eu, se penso, desde o meu punto de vista como alcalde, eu vexo unha cuestión cunha importancia moi limitada, que é o que xa establecín ao principio desta resposta, cunha importancia enormemente limitada. Vale. Volvemos a Cerceda. Cantos habitantes ten o seu municipio? 5.058. Eso, según os datos do INE. Vale. Chegamos a estar por debaixo dos 5.000. E, sin embargo, neste momento estamos subindo. É certo que incluso na realidade estamos xa por encima dos 5.100. Cando vostede vai ao outro lado do mundo, bueno, pois se define así a nivel localismo, pero como define o seu concello a alguén que non saiba nin onde está Galicia, moito menos Cerceda? Como definiría o concello? Mira, pois vou tratar de sacar unha trazabilidade histórica. No momento en que se descubre o lignito en Cerceda, nas encrobas, era definido incluso na documentación como un concello da Galicia profunda. Polo tanto, o descubrimento do lignito foi un antes e un despois moi importante para o noso territorio. Iso trouxo a mina. A mina, lóxicamente, derivou na central térmica. Ata o ano 85, curiosamente, ata que entra o PSDG-PSOE a gobernar en Cerceda, o certo é que todo iso non redundara en beneficio para os veciños e para as veciñas. Había unha explotación que redundaban en enriquecemento privado, pero, sin embargo, os polideportivos, as piscinas, os servicios, a primeira escola infantil municipal, que foi a principios dos 90, que iso era algo pois tremendamente extraordinario naquele momento, chegou cun goberno do Partido Socialista. Cun goberno do Partido Socialista tamén se fixo unha aposta moi forte en darlle solución a un problema autonómico, como eran os centos de vertedoiros incontrolados que había por toda Galicia. Cerceda apostou por Sogama fortemente e hoxe en día sigue ofrecendo unha solución moi importante. E tamén a partir de aí se puido realizar, se puido asentar un polígono industrial como é o polígono industrial do Acevedo, con máis de 70 hectáreas e que está nun dinamismo permanente. Hai que darse conta que simplemente no último ano tuvo unha ampliación de actividade e vai ter outras dúas ampliacións de actividade moi importantes durante este ano e outras moitas cuestións industriais estánse movendo, como a central hidroeléctrica que se está tramitando na zona do Lago das Encrobas, a planta téxtil que se vai implementar tamén en Sogama. Temos outras 43 hectáreas recalificadas que estamos neste momento traballando por desenvolvelas na zona de Cobeláns, que serviría para ampliar
ese espacio do Polígono Industrial do Acevedo e vimos tamén de aprobar 10 hectáreas máis na zona da Areosa que foron agora recientemente aprobadas tamén pola Xunta de Galicia, que en última instancia quen ten as competencias. Ao final, ese desarrollo industrial, ese espazo para o enriquecemento, pois acaba redundando tamén nalgo que é moi importante, que é que poida haber ingresos públicos e con eses ingresos públicos que se poidan facer políticas públicas. Porque a min, ao final, en Cercedo o que me interesa non é que viva moita xente. O que me interesa é que a xente de Cerceda viva ben. Se, lóxicamente, se pode crecer, mellor. Pero crecer hai que facelo sempre dende un punto de vista sostible. Dito iso, nos últimos 2 anos, por primeira vez en moito tempo, o Concello de Cerceda tivo máis de 30 nacementos cada ano. Estamos por encima dos 6 nacementos cada 1000 habitantes. Por exemplo, na zona que cubre a Voz de Galicia, a adición de Carballo, sí, somos xunto coa Laracha e con Carballo os concellos que están tendo ese fito, ao igual que Coristanco, que ten moita menos población, pero tamén ten ese fito. E por que se dá ese fito? Pois por circunstancias multidimensionais. Non se pode atribuir tampouco exclusivamente á competencia municipal, pero si é certo que o feito de dar actividades, o feito de dar axudas á natalidade, de axudar fortemente co material escolar, de ter un bo servicio de Bos Días Cole e de ter esta escola infantil municipal tan ben coidada, tamén nos axuda. E nese sentido hai que anunciar que recentemente fíxose a data de inicio de obra da ampliación da escola infantil municipal, que ata agora tiña 41 plazas e vai pasar a ter 61. É unha obra de máis de 180.000 euros, para a cal obtivemos tamén unha subvención de 80.000 euros por parte da Xunta de Galicia e os outros 103.000 ponos aproximadamente o Concello de Cerceda. Por lo tanto, hai futuro, e o futuro vertébrase un pouco nesta trazabilidade que che viñen contando, que lóxicamente é a nivel moi básico, pero creo que pode servir para moitos e moitas a hora de orientalos un pouco de cal é a idiosincrasia do Concello de Cerceda. Nomeaba esa reforma de ampliación de prazas da escola infantil e demais. Estamos no ecuador do mandato. Aparte, esta entrevista ven moi ben para, a modo de reseteo do que dou tempo a facer pois ao longo destes 40 anos moitísimas cousas de iniciativa que leva o respaldo mayoritario da cidadanía, pero no que levamos de 2 anos de mandato, dá tempo a facer cousas? Esa retrospectiva máis próxima, máis... Sí, mira, eu sempre reto a calquera, nese sentido, pois, tampouco quero pecar de fanfarrón políticamente, pero que calquera día que te chegues a Cerceda, sempre vai haber unha pala traballando en algún lugar. Por lo tanto, os investimentos que se viñeron facendo no eido do saneamento, que van a ascender a máis de 600.000 euros no presente mandato, cunha obra moi importante que neste momento está a piques de adxudicarse, que é a depuradora de Meirama, que é unha parroquia que ten esa necesidade. No eido das beirarrúas, no eido das sendas peonís. Estamos recentemente rematando a senda peonil a Xermar, para a cal obtivamos tamén unha subvención do IDAE, que veñen sendo máis de 800.000 euros de obra. E cando falamos de mobilidade peonil, hai que darse conta que, a parte de toda a aposta que se ven facendo, temos un parque acuático e un xardín botánico que contacta directamente co casco urbano, pero que tamén contacta directamente co paseo fluvial do río Cabancos e coa Vía Verde, que a Asociación de Camiños da Vía Verde, de Concellos da Vía Verde, con todo o apoio da Deputación Provincial da Coruña, eu creo que leva feito un traballo moi importante e un gran recurso tamén, porque nos conecta sin tránsito motorizado a nivel peonil directamente con Santiago de Compostela, aquí coa Seonlla. Así vai ser. Eu creo que é algo tamén a poñer en valor, pero non me quero perder. Viñamos facendo moitísimas obras de aglomerados e ademais obras que desde un primeiro momento estaban planificadas, constaban no noso programa electoral, pero queda un gran futuro, non? Por un lado, esa ampliación da escola infantil municipal a que eu facía referencia, os accesos á Sobra da Fonte que se están acometendo neste momento, que eran moi mellorables, e nós pois tomamos bo testigo desa realidade. Os campos de fútbol. Este mandato leva implícito investimentos en 3 campos de fútbol diferentes. 2 nominativas obtidas pola Deputación Provincial da Coruña para a mellora do campo de fútbol do San Martiño e para o cambio do céspede artificial do Roxo, e tamén con fondos propios unha mellora e acondicionamento do campo de fútbol do Rodís. O paseo fluvial do río Cabancos, ao que antes fixen referencia, tamén se vai mellorar neste mandato con fondos de transición xusta. Vanse ubicar unhas placas fotovoltaicas no parque acuático que van servir para un certo quecemento da auga e tamén para autoconsumo. Vaise facer unha humanización con fondos do POS, do Plan de Obras e Servizos da Deputación Provincial da Coruña, do campo da Feira de Cerceda, quitando as barreiras arquitectónicas, deixando todo a un nivel,
cubrindo o parque infantil, instalando uns baños e ao final ampliándoa e poñéndoa á altura do que históricamente significa para os veciños e para as veciñas da Cerceda. Veñen tamén de mellorarse edificios municipais, como é a Biblioteca da Silva, que se fixo tamén neste mandato toda unha rehabilitación enerxética e de cuberta que foi moi agradecida polas veciñas e polos veciños da Silva. Ao fin e ao cabo, vimos traballando en investimentos dun xeito moi forte, pero non só de investimentos vivimos. Cando sacamos as axudas á natalidade, cando damos subvencións para as entidades culturais e deportivas, que é unha aposta moi forte que temos, os distintos eventos. Colaboramos con Once das Vías, que é unha carreira que se produce ao abrigo precisamente da Vía Verde, a que antes mencionaba, coa Poseidón Reis, que, por certo, o organizador é tocayo teu, Álvaro Sánchez Rodríguez, ao cal aproveito para mandarlle un saúdo, o Aqualán, ao que antes facíamos referencia, a Feira das Nenas na Silva, terceiro fin de semana de abril, que ano a ano vai medrando e se está convertindo nun evento popular de gran trascendencia ali no territorio, como históricamente debe ser, á altura do que significa. E tamén a Festa do Cochiño, a cal vos convido a vir, que é o último sábado. Non convide moito que vamos, alcalde? É o último sábado de xullo, é unha gran festa gastronómica, musical, que vai estar Olympus e La Misión, e tamén un gran escenario, non? Porque ao lado do Parque Acuático, ao lado do Xardín Botánico, é nesa zona que nós poñemos tanto en valor, é esa zona que ademais fortalece o noso relato do equilibrio, porque ao final, ao lado dun polígono industrial, como é o polígono industrial do Acevedo, temos o Parque Acuático, ese Xardín Botánico e ese paseo fluvial, que ao final o que acaba demostrando é que todo ese desenvolvemento industrial e económico que é lexítimo e é bo, tamén ten que dar lugar a cuestións que poidan disfrutar todos os nenos, todas as nenas, todos os adultos, todas as adultas e todos os maiores, porque é un espazo moi gozado polas distintas franxas de idade do noso concello e tamén moi visitado por outra xente que ven de outros territorios. Co cal, nós temos unha planificación, xa digo, a longo prazo, temos obxectivos moi marcados, esta é un pouco a folla de ruta, sin entrar en máis detalle, pero creo que nese sentido foi un gráfico. Algún proxecto outro máis ambicioso, quizáis, que dependera de outras administracións tamén, interadministrativas, de fondos máis pois máis cuantiosos? Existe algún outro tipo de proxecto? A ver, hai un anteproxecto Estrela, que seguramente non se consigue executar no presente mandato, pero nós vemos a longo prazo, o que antes decía, estamos pensando xa na década do 2030, que é a ampliación do parque acuático. Temos xa un anteproxecto con 7 tobogáns moito máis espectaculares, ou a altura do que adoitan ser os tobogáns de outros parques acuáticos que hai en zonas moi turísticas a nivel español, e, lóxicamente, vámoslo a mover nas distintas administracións e agardamos a axuda, non? Porque, por un lado, é o parque acuático da provincia da Coruña, non cabe dúbida. E despois tamén é certo pois que a Xunta de Galicia fixo determinadas apostas noutros espazos deste tipo e, lóxicamente, pois tamén nos terá que ter en conta nos. Eu, ademais, confío en que así sexa. Por lo tanto, eu diría que é un proxecto Estrela, ambicioso, Estrela, máis alá do que vos viñen comentando a toda agora, e despois todo o demais irase articulando a través da industria que se vai establecendo. Antes falábache das ampliacións. Hai suelo disponible para máis empresas que queiran achegarse? No polígono industrial do Acevedo hai suelo. Hai parcelas de ata 20 hectáreas que están aínda de ata 20 hectáreas, perdón, de ata 2 hectáreas que están neste momento libres aínda para a súa utilización. E tamén temos esa zona que eu facía referencia, de Cobeláns, 43 hectáreas que están por desenvolver, e xa recalificado tamén é para desenvolver 10 hectáreas máis na zona da área osa. Por lo tanto, esa ampliación industrial vais a dar, e sempre pensando no ben dos veciños, habrá que aproveitala para facer políticas ambiciosas, non? Porque cantos máis recursos, máis capacidade hai. Eu sempre digo unha cousa, o soldo do alcalde e do grupo de goberno vai ser exactamente o mesmo. O que vai cambiar é a capacidade do Concello para investir en favor da xente. Nese sentido, eu poño en valor tamén o traballo que se van facendo dentro do Ministerio de Transición Ecolóxica. Acaba de sair a concurso, fai uns meses, o concurso de acceso aos 408 megavatios da subestación de Meirama, e habrá que ver, ao final, que implantación industrial
acarrea iso, que é unha implantación industrial que, lóxicamente, vertébrase a través do que antes decía. Vai xerar emprego, non cabe dúbida, pero tamén vai xerar desenvolvemento para os veciños e para as veciñas. E sempre que sexa sostible, imos apostar por iso. E poño un valor especialmente nun momento como o que Galicia está pasando agora mesmo, non? Onde pois, hai determinadas liñas discursivas en contra de toda a implantación industrial. É certo que a implantación industrial ten que ser moderada, ten que ser equilibrada. O proxecto de Altri non é o mesmo que se dixera nun primeiro momento, nin causa os mesmos empregos, polo tanto, hai que ser capaces de máis alá do blanco ou negro poder desgranar a realidade, pero tendo en conta iso, é certo tamén que o Concello de Cerceda sempre fai unha aposta forte pola industria, pola implantación enerxética e pola xestión medioambiental, dándolle unha solución moi importante a Galicia e, polo tanto, en consecuencia, tamén esperamos que Galicia teña unha consideración connosco e poña en valor o trascendente papel que Cerceda xoga. Xa está reivindicando, aproveita os micrófonos para reivindicar pois ese papel trascendental e fundamental que ten o Concello de Cerceda para cos resto dos galegos e galegas. Vostede está no mandato, na mitade do mandato, chegará o 2027 e gustaría liderar este proxecto socialista e volver a repetir como candidato, neste caso, a alcaldía, ou non? Eu, mentre sinta que teño o apoio dos veciños e que teño o apoio do partido, dos compañeiros e compañeiras, desde logo, de momento, mentras teña ideas e teñamos proxecto de futuro, e creo que algunhas liñas de proxecto de futuro pois xa acabo de plasmar aquí, a miña idea, sen dúbida, é seguir traballando por Cerceda. Eu teño esa pretensión de presentarme ás eleccións do ano 2027, e, ademais, farémolo con moito ánimo e con moito entusiasmo, como editamos fazer. Cantos anos ten o alcalde de Cerceda? Porque parece novo. Teño 34. E entrei de alcalde con 29, que segundo Wikipedia, que non sei quen lle puxo ali, pero nunca o contrastei, hai un error o que? No seu momento era o máis novo de Galicia. Iso dio Wikipedia. Estráname, porque de 5 anos para aquí entón adiantaronme moitos, porque está a alcaldesa de Maceda, está o alcalde de Rianxo, o de Val do Dubra, que son máis novos que min. E despois do ano 90 hai moitos. 35 ten o de Padrón, o de Rianxo tamén Julián Bustelo, pero Wikipedia di que no seu tempo, con 29 anos, foi o alcalde máis novo de... E despois do ano 90 hai varios. Está o de Santa Comba, Alberto Romar, Alex Doval, de Oroso, polo tanto, xente nova está entrando en política e está entrando en alcaldías. Xente nova, digo eu, que cada vez son menos novo, pero consólame chamarlle xente nova, porque así tamén o son eu. Saímos aí un momento para falar do estado do PSOE, da realidade de Cerceda, e saímos outro momento para falar pois tamén de situacións que se vienen derivando noutros concellos, con alcalde socialista, como é o caso de Pablo Lago en Brión, que asinou non unha entrada de goberno do Partido Popular no propio goberno, pero sí un acordo de gobernabilidade, que chamou moito a atención, pero que pois siga adiante. Debería haber maior diálogo entre aqueles dous partidos que veñen gobernando o Estado, moitos concellos durante todo este tempo, ou é antinatura cos tempos que corren na política, porque aquí, incluso Xesús Palmou, que foi unha parte importante do Partido Popular, abogaba tamén por ese diálogo e consenso que existe en outros lugares de Europa. Que lectura fai como político socialista deste? Esa é unha realidade que se circunscribe ao ámbito municipal. E cada un ten as súas casuísticas. Eu sempre digo que en política non é unha receta única, porque ao mellor o que che funciona a ti non me funciona a min e viceversa. É certo que a priori, visto desde fora, pois un pacto entre o Partido Popular e o Partido Socialista é antinatura, e digo con todo o respeto, pero despois cada quen sabe o seu. Eu, nese sentido, pois tampouco vou facer un xuizo. É certo que o ideal, lóxicamente, pois é buscar os pactos co Bloque Nacionalista Galego. É certo tamén que eu falo dende a comodidade de ter a sorte neste caso. Non está ocurrindo cada vez. Hai moitos concellos gobernados por un ou outro que prefere gobernar en minoría que facer ese pacto que non moito atrás era máis habitual do que é. Algo está acontecendo tamén, non? Sí, pero nese sentido é porque é o que antes decía, cada quen vive as súas propias circunstancias. É moito máis alá do que poidan marcar os partidos, pois cada quen tamén a nivel local vai buscando os seus espazos e vai buscando as súas realidades para sacar adiante as políticas en favor dos veciños e das veciñas. É certo que desde lonxe é difícil de comprender, pero eu non son quen para xulgar
a realidade municipal dun concello. É certo tamén que a nivel municipal, como secretario de Política Municipal, a nivel Galicia, pois, lóxicamente, o normal, o que é natural, é que o PSDG busque pactos con outras forzas de esquerda á hora de gobernar. Despois, este tipo de circunstancias, oye, Galicia ten 313 concellos, e danse de todo tipo. E todo o mundo pode vivir temas parecidos independentemente do partido, non? Pasa ao Partido Popular, pasa ao PSDG, pasa ao Bloque Nacionalista Galego e pasaralle tamén a Independentes. Este tipo de cambios moitas veces prodúcense e hai que valorarlos como unha realidade municipal, unha realidade local, e son circunstancias moi puntuais. O mesmo que aconteceu e acontece no Partido Socialista en Santiago de Compostela. Tamén, a mesma resposta, non? Hai que falalo do contexto que ten... Bueno, neste caso é capital galega, en este caso non sei se ten maior impacto ou non. Non cabe dúbida que ten maior impacto e maior relevancia, porque se trata da capital galega, sen dúbida, é dunha das principales cidades de Galicia. Pero o certo é que esas persoas xa non están no Partido Socialista. Polo tanto, unha vez que non están no Partido Socialista, seguir insistindo na idea de que hai unha división interna é complicado. É moi difícil que eu, como membro do Partido Socialista, me poida pronunciar sobre o que fai alguén que xa non forma parte do Partido Socialista. Outra cousa é que poida analizar desde unha perspectiva global, pero a nivel partidista é xente que xa non está no Partido Socialista, e nese sentido, pois, pouca máis valoración pode facer. E xa por último, outro tema que de vez en cando nos gusta sacar así, a veces dades titulares, outras veces non, o tema da despoboación do rural, que neste caso non é tal, en Cerceda, con moito nacemento, medrando en poboación, superando os 5.000 habitantes, pero aquí moitos alcaldes, sobre todo aqueles alcaldes da realidade que ten Galicia, de 2.000, 3.000 habitantes, algún alcalde di que o chegar unha cifra por abaixo, isto da fusión, isto de conversar con outros concellos, de facer algo de rentabilidade a todos os niveis, vostede pode pensar, ou gustaríalle pensar, sentarse con algún alcalde homólogo, alcaldesa da contorna para un hipotético unha hipotética fusión? Isto é algo descartable? Eu creo que a fusión só é planteable se ven de instancias superiores. Sí. Vale. E se ven unilateral. Por qué? Porque ninguén vai querer ser segunda parte dunha fusión, como é comprensible. De que está rodeado Cerceda? E ademais, os concellos que rodean a Cerceda son Laracha, Culleredo, Carral, Ordes, Tordoia. Todo por aí, vale. Pero, ademais diso, non se trata só dunha cuestión gubernamental e da xente que ten responsabilidades, senón que a xente dos concellos, polo xeral, no que eu levo visto, tamén ten orgullo do propio. Poñendo un exemplo, os cercedenses son cercedenses, os carballeses son carballeses. A xente... É que tocase a identidade, claro. Claro, hai unha cuestión de identidade importante. E perdela non vai ser fácil. E non vai ser fácil que iso se chegue a longo prazo a vertebrar a través dunha actuación dos concellos. Se é unha actuación que ven marcada dende máis arriba, pois, lóxicamente, sería a forma de facelo viable e habería que ver moi ben como. Eu, lóxicamente, dadas as particularidades, as que antes facía referencia, no caso de Cerceda, pois sería contrario a unha fusión de concellos, iso é obvio. Alcalde de Cerceda con nós, falando do que dou tempo a analizar, foron moitas as cousas que se presentaron aquí, algunhas tamén ambiciosas como esa ampliación do Parque Acuático de Cerceda para poñelo na primeira división dos parques acuáticos do conxunto, non de Galicia, que xa o é, senón do conxunto do Estado, como reclamo non só veciñal, senón pois turístico, se pode ver así, turístico de ocio, de diversión e demais. Algo que non quere marchar sen comentarlo, agora é o momento. Ruego se preguntas que sería no final do pleno. Simplemente, unha vez que se fala do Parque Acuático, decir que vai estar aberto ata o 7 de setembro, de 12 a 8, os prezos son moi económicos, eu creo que casas son máis económicos con a tarde no cine, os fins de semana 11 euros os adultos, 8 euros os nenos de 5 a 12, 2 euros os de 0 a 4, pola semana 10 euros os adultos, 7 euros os nenos de 5 a 12, 1 euro os nenos de 0 a 4, e no caso de ser familia numerosa, serían 2 euros menos, tanto adultos como nenos de 5 a 12, e 1 euro menos, chegando a 0 no caso semanal, para os nenos de 0 a 4. Eu creo que son prezos moi económicos para disfrutar dunha instalación que, ademais,
ten moito espazo e que está tendo, ademais, moito éxito este ano. A verdade é que estamos tendo unha entrada moi positiva, moi boa, moita congregación de xente, e iso é algo que, lóxicamente, valoramos favorablemente. Somos un pobo aberto ao mundo, e, nese sentido, o que queremos é recibir todas as visitas que sean posibles. Pois, alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez Garciña, por facer un oco na axenda, por achegarse ata aquí, ata a capital galega, para visitar os nosos estudios e informar a todos os que nos estén escoitando, especificamente os veciños e veciñas de Cerceda, en que anda a traballar non só o alcalde, senón todo o grupo de goberno. Gracias, alcalde. Graciñas. Ata a próxima. Gracias. Bo día.